A música volverá ao Concello de Meis coa celebración do Armenteira Jazz. A sexta edición do festival contará con artistas de éxito internacional e nacional como Iago Vázquez, Fernando Sánchez e Terela Grandín, e artistas locais como Butterfly Trio, o trío de Seminario Permanente de Jazz de Pontevedra e a Street Band. E a xente pregunta cando se fai o festival, cando vai a ser, o sea, é bastante interese, xa non é solo pola xente que vive ou este rodeada aquí na Armenteira ou da xente que nos conozca, senón hai, pois xa se empeza a falar dun festival estable, que é o que realmente é o que se busca cando se fai un festival, que sea algo estable e que mellore e que sea un pouco máis grande cada vez que se faga, non? Para a organización, o festival supón unha oportunidade para gozar do jazz na comarca e, a súa vez, apoiar os artistas. Eu penso que xa non só é polo jazz, o jazz é, bueno, por o que nos corresponde a nós, para nos é importante, pero que é importante que os músicos poidan tocar, que a cultura se mova e que se mova segura. Basicamente o entorno é aberto, non hai tantas complicacións digamos, como espacios cerrados e entón, xa como fixéramos o ano pasado, que non houve ningún caso no festival, pois bueno, intentar seguir adiante. Dende o Concello mostraron a súa satisfacción porque a música continúe en Meis tras as festas de San Bieito. Ademais, o festival contará con todas as medidas necesarias para garantir a seguridade. Que para min, personalmente, é un dos eventos máis importantes do Concello, porque ademais me gusta a música jazz e me gusta este entorno, non? Entón, estou convencida de que vai a sair moi ben, porque ademais dá un moi bo fin de semana. As medidas de seguridade están garantidas, como se fixo o ano pasado, con vai haber seles, obrigatorio uso de máscaras, con distancias de seguridade. O festival celebrarase do 16 ao 18 de xullo. As actuacións serán gratuitas, pero cunha capacidade de ocupación limitada.